Se a herdanza foi tan mala, se a situación financeira do concello a día de hoxe é tan calamitosa como di o goberno, por que este goberno dispón de recursos económicos suficientes para plantexar unha modificación de crédito de máis de 11,7 millóns de euros? Pídolle ao alcalde que retire da orden do día do vindeiro pleno a súa aprobación, que fale coas asociacións de veciños, que fale cos grupos municipais do pleno e que reformule a súa proposta. Porque se non o fai así, pode levar unha sorpresa desagradable.